A oferta de gimnasios en Ribeira medra coa chegada do Corporis. O novo centro, situado en Xarás, abre este sábado cunhas instalacións de maior tamaño que as de Boiro e equipado con nova maquinaria. Despois de máis dun ano de traballo e varios meses acondicionando as instalacións, Quique García e Lidia Pérez fan realidade a apertura do seu segundo centro Corporis. Tras a experiencia de Boiro, os dous socios apostan agora por Ribeira cun proxecto de maior dimensión. Moi ilusionados, ao final sabemos os dous que levamos traballando nesto máis dun ano por trancas e barrancas aí de buscar unha nave ou un baixo onde abrir, pois bueno, tuvemos os nosos inconvenientes, pero bueno, ao final parece que todo chega no momento que ten que chegar e apareceu esta oportunidade desta nave que nos convenceu os dous e moi ilusionados, con moitas ganas. A idea de abrir en Ribeira levaba tempo sobre a mesa, pero foi a unión dos dous socios a que deu o impulso definitivo a un proxecto no que aseguran que dedicaron longas xornadas de traballo para que todo estivese listo. Ribeira sempre foi unha zona estudiada para abrir un gimnasio, pero bueno, eu co de Boiro chegábame no momento que nos conocimos, xa habrá 2 anos e medio así, pois digamos que ela tuvo a ilusión, doume ese empuxón e decidimos xuntos empezar este proxecto que ao final un proxecto é un proxectazo porque eu creo que vamos liar aquí ben. O novo centro diferenciase do de Boiro polo espazo dispoñible. Ao estar situado nunha nave industrial, conta cunha superficie maior, un deseño máis amplo e unha importante ampliación da maquinaria. Un gimnasio, ao ser nunha nave, pois ten un concepto un pouco máis industrial. Digamos que o diseño, bueno, a min encántame, realmente o diseño uno totalmente ela. E a nivel maquinaria, moita maquinaria de palanca, actual, cousas moi novas. A poucas horas da inauguración, os socios aseguran que a resposta da veciñanza superou as expectativas e que xa son moitas as persoas que se achegaron para informarse e reservar a súa praza. Sí, estamos moi contentos ca acollida que estamos tendo en Ribeira. Coa apertura deste novo Corporis, Ribeira incorpora un novo espazo dedicado ao fitness e ao adestramento, mentres os seus promotores confían en consolidar na cidade un proxecto que xa conta cunha traxectoria previa en Boiro.